Mar defendeu no Parlamento o plan de 22,7 millóns de euros para recuperar os bancos marisqueiros logo das borrascas do inicio do ano. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro destacou a rápida resposta da Consellería ante esta crise. O marisqueo na Ría de Arousa leva anos en caída e este ano a súa crise fíxose máis grande logo do tren de borrascas que deixou unha alta mortalidade do bivalvo nos bancos marisqueiros. Esta mañá desenvolveuse no Parlamento de Galicia a Comisión Oitava de Pesca e Marisqueo, onde a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, destacou a rápida e contundente resposta da Consellería do Mar ante esta situación. Nas zonas atlánticas adxacentes ás rías baixas acumuláronse precipitacións superiores a 1.000 litros por metro cadrado, con rexistros máximos de 1.382 litros por metro cadrado na estación de Muralla. No fondo da Ría de Arousa detectáronse ata 6 períodos concatenados de baixada de salinidade, algúns deles cunha duración e intensidade compatibles con mortalidades severas, segundo os parámetros científicos establecidos polo procedemento elaborado polo Centro de Investigacións Mariñas de Galicia, polo CIMA. Son datos obxectivos, medibles e verificables. Esta Consellería non agardou ningún día. Desde as primeiras horas das borrascas activamos o noso sistema de monitorización permanente, puxemos en marcha o plan de actuación ante eventos de baixada de salinidade, estruturado en 4 fases. Unha primeira de monitorización seguida de inspeccións visuais, recomendacións técnicas e avaliacións cuantitativas. As mostraxes arrancaron co fin das borrascas. Déixeme dicirlle que nesas mostraxes participaron os nosos biólogos de zona xunto coas asistencias técnicas. O 4 de febreiro, cando as borrascas aínda estaban en plena actividade, presentamos o plan de actuación ás federacións de confrarías de pescadores. Presentamos este plan ao sector. Non esperamos a que parase de chover. Estábamos xa traballando co sector, da man do sector, mentres aínda chovía. Vostedes pregúntannos se elaboraremos un informe técnico actualizado sobre o impacto da entrada masiva da auga doce e a baixada de salinidade. Señorías, déixenme dicirlle que os informes nos que se contemplan os aspectos aos que vostedes fan referencia foron elaborados tanto por parte do INTECMAR como por parte do CIMA no relativo á avaliación da mortalidade no inverno de 2026. Informes realizados nos días que seguiron ao remate dos episodios meteorolóxicos adversos. Ademais, destacou a celeridade da Consellería do Mar en impulsar medidas urxentes para apoiar o sector. O 23 de marzo de 2026, un plan de recuperación de 22,7 millóns de euros, 3 semanas despois da fin das borrascas, con base científica sólida e con instrumentos xurídicos de colaboración co sector. O plan distribúese do seguinte xeito: convenios de colaboración coas confrarías de pescadores, 19,2 millóns de euros en 2026 postos a dispor do sector e 9,6 millóns no ano 2027. Reforzos poboacionais de especies aos que se destinan 1,5 millóns de euros en 2026 para chegar de semente de bivalvos ás confrarías afectadas. E medidas de restauración da biodiversidade, 2 millóns de euros para proxectos de conservación e restauración dos ecosistemas mariños. Apuntou que o plan foi presentado e explicado con anterioridade ao sector, co que se mantén un diálogo constante. O convenio bilateral é o eixe central deste plan de choque. Vanse financiar os plans de restauración elaborados polas propias confrarías de pescadores, porque son, sen dúbida, quen mellor coñece os seus bancos. E o que fai a Consellería é validalos e financialos. Iso é coxestión real, señorías, non é imposición. Ademais do plan de choque, esta Consellería está a traballar tamén no futuro, porque sabemos que as crises non rematan de golpe, que non hai solucións máxicas e que a recuperación dos bancos require un horizonte temporal de 2 a 3 anos en condicións favorables. Así, estamos a traballar en diferentes medidas. Como a prorrogar dos plans de xestión ata o 2029, a representante do PSDG-PSOE, Paloma Castro, reclamou pode crear perfectamente unha subvención directa para cubrir todo ou parte da cuota de seguridade social das mariscadoras, tanto das que traballan a pé como dos que traballan en embarcación durante estes períodos de inactividade, porque así non se estaría perxudicando os traballadores coa exención desa cuota e seguirían contribuindo ao sostenimento do Estado, non ao final do contribuindo ao Estado do benestar e o que posteriormente lle vai revertir en beneficios de cara á xubilación. Despois, en relación á asistencia técnica, creemos que é necesario reforzar a asistencia técnica, pero mediante a dotación de maiores recursos humanos e financeiros, para garantir que o apoio sexa eficaz na elaboración e na execución de plans de regeneración de bancos marisqueiros, porque, como ya decía, con a situación nas que se atopan moitas confradías, os recursos humanos e financeiros son escasos. Xa que recordou que é preciso que a Administración Autonómica apoie as entidades.